Dende o ano 2016, o Concello de Vilagarcía ven organizando o ciclo de actuacións musicais Agora Vermú. Durante todos os domingos de maio e xuño celebraránse concertos en diferentes puntos da vila e cunha oferta variada de estilos e idiomas. Vai haber desde funk, rock, soul, pop, música urbana. A música urbana está bastante presente nesta edición e ata hai trap en galego. Así que estilos musicais distintos, tamén distintos idiomas, porque se van a ser en inglés, en algúns en castelán e tamén en galego. Hai unha variedade moi representativa. Dentro das 7 actuacións que se realizarán, predominan os artistas da localidade. E tamén nesta edición hai unha gran presencia de artistas locais. Nos distintos grupos dos que vedes, hai das 7 formacións, hai 4 con artistas de Vilagarcía. Na presentación estiveron presentes os integrantes do grupo Plazoleta que agradeceron a oportunidade. Nosotros somos Plazoleta y más que nada quería agradeceros la oportunidad que nos dais de poder estar aquí, poder formar parte de eso que estabas comentando, de poder hacer que esta sea un pueblo más dinámico, que apueste más por la juventud. Llevamos haciendo música en serio desde hace nada más que un año y tener la oportunidad de poder estar aquí siendo los 4 de Vilagarcía. A mí la verdad es que me gusta mucho y espero poder seguir más adelante haciendo más cosas aquí y sobre todo con mis amigos. Para o alcalde, esta é unha maneira de apoiar o sector servizos, un dos máis importantes de Vilagarcía. A disfrutar de toda a boa música que teremos en diferentes partes de Vilagarcía, porque isto trata ademais de, como ben decía a Concelleira de Cultura, de estender a música, de estender ese rato divertido por todas as partes do Concello e co obxectivo, ademais, non lo vamos a ocultar, pois que os nosos locais de hostelería do Concello de Vilagarcía pois aproveiten esa maior afluencia. Os concertos celebraránse a 1 da tarde dende o 12 de maio ao 23 de xuño. 3 actuacións terán lugar no centro da vila e as outras 4 en Vilaxoán, Trabanca, Carril e As Pistas.